Todos vamos a facer aquí unha charla espectacular, ou eso esperemos. Temos a dúas persoas invitadas, super compañeiros, super amigos e grandes músicos. Vos vou a presentar, primeiro vou a presentarvos a un amigo da miña infancia que se chama Hugo Folgar. Nacido en Caldas de Reis, é licenciado superior en música, en clarinete, pola Escola Superior de Música de Espectáculo de Oporto, posgraduado na Universidade de Alberto de Lisboa. Ten un currículum enorme, solo decirvos que nestes momentos adícase a dirixir a banda de música de Amarante, correcto? Sí, ben, boas noites a todos. Bueno, vou intentar falar aquí un galego que se entenda, que é a parte difícil desto. Xa levo aquí demasiados anos. Son profesor, sí, no Conservatorio en Vicela, que é aquí ao lado tamén da Amarante. Son o director da banda da Amarante e son o clarinetista baixo da banda sinfónica portuguesa. Básicamente é o que fago normalmente. Bueno, tamén estudio no Superior de Vigo, no cal, bueno, considero no que mesmo ano. Deberías de poñelo tamén, que foi unha gran experiencia, verdade. E por outra parte temos tamén a José Pérez Arias, gran amigo tamén. Naceu no ano 77, xa non podo dicir que sea da miña infancia. Pero bueno, é un gran amigo tamén. A parte de compañeiro de traballo e do meu xefe, como digo eu, é un gran músico, titulouse en trompeta, piano, linguaxe musical, teoría da música, transposición e acompañamiento. Xa non digo nada de que estudiou polo estranxeiro con grandes profesores, entre eles un moi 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 importante na miña vida musical, que me gustaría resaltar, que é Walter Boykens, por suposto. Co cal me din conta que hai unha realidade paralela na música, non? Estudiou no estranxeiro en Tilburg, bueno, casi mellor que se presente el, porque se teño que dicir todos estes nombres tan extraños, vades a ter, isto vais a facer viral no YouTube, fijo. Eu casi prefiro que o digas tú, José, por favor. No, que bueno. Boas noites a todos. Son José, moitos dos que hoxe por aí me coñecedes, porque sí que un primeiro de nada agradecer a Iván, sí que somos grandes amigos de moitos tempo, e Hugo tamén nos coñecemos tamén xa fai moitos anos. O meu traballo é no conservatorio, como profesor de trompeta, dirixo as bandas do conservatorio, e ademais de eso tamén dou clase no outro conservatorio de piano, e máis de composición. Pero bueno, isto é a miña actividade principal, sempre relacionada coa banda, coas bandas de música, coa dirección e coa composición para este tipo de formacións. Vale, antes de empezar así a plantear un poquinho a entrevista barra charla, que vamos a intentar facer así desta maneira, un poquinho fluida, comentarvos a moitos dos que veixo por aí, vos coñezco a moitos, tedes aí un chat para facer as vosas preguntas, que aínda que as poidades facer por micro, casi é preferible que as escribades, entonces aquí os nosos invitados pois poderán responder, non? E así non nos vamos colapsando, non? Uns por encima de outros. Hola, tierras. Hola, tierras, ¿qué tal? Así es imposible, compañero. Bueno, en principio, quería preguntarvos, ¿no? Tal cual va o guión, de cal foi, o sea, ¿dónde empezó realmente a vosa vinculación con o mundo da música, das bandas de música? E debido principalmente a quen? Porque todos temos unha referencia previa, seguramente, en moitos dos nosos casos, ¿no? Entonces, pois, como que irades, primeiro portugués. Pois o portugués primeiro. Portugués primeiro. No meu caso foi fácil, o sea, empecé a estudiar música porque Leticia, a miña irmá, xa teña clase de piano e eu, pois, quería tamén. Básicamente, empecé a tocar piano. Como aparecen as bandas de música? Pois, despois de dous ou tres anos de estudiando piano, empecé a tocar clarinete. Cando empecé a tocar clarinete, rapidamente, en aquela altura foi a banda de Cuntis, empecé a tocar nas bandas. Aí empeza todo e foi por aí, a partir de aí, o sea, da Escola Municipal de Música de Caldas de Reis e da banda de Cuntis que empecé en este mundo. Ok, hijo. Maestre, eu estou pues, como... Para min tamén foi así, a vinculación foi directa na música. Teño a sorte de contar con a familia de músicos tamén. Miña nai e meu avó, bueno, e miña nai do mundo das cañas, que coñecémola, Iván coñece tamén, eu empecé co clarinete, o sea, a cousa foi así, unha cousa, ademais cun profesor que coñecedes vos os dous tamén,
que foi común aos dous. Pero bueno, durou moi pouco, a verdade que durou moi pouco, e entón tiña que cambiar para un instrumento así un pouco máis noble, que tiñamos que soprar algo máis. Entón, pues, me parecía a sección o sea, a trompeta que foi, pero sempre paralelo co piano, porque empecé co piano máis cos ventos, non? Xa volvendo á realidade e a seriedade, meu avó é trompetista e ese foi que marcou o meu camiño, non? Sempre estivo vinculado ás bandas de música, no seu caso a banda de música de Sobera, que é a antiga banda de música que había, despois ele emigrou. Bueno, nací en Holanda e ali o campo das bandas de música, pois é como tedes hoxendía aquí, pero imaginadevos, pois non sei, fai 40 anos alá que lo era outra forma, non? E moi diferente de aquí. Vivín ese contacto coas bandas de música, xa cando volvín aquí, xa sempre contacto con todas. E cando empezábamos a tocar, pois íbamos tocando coas bandas e eso é a formación, aparte dos conservatorios que antes falamos e estar por aí fora, non? Pero a banda de música creo que, para min, vamos, os pilares de toda a educación que tuven despois. Bueno, realmente nos aquí en Pontevedra temos unha gran cantidad de bandas de música. Despois, polo resto de Galicia, hai un menor número, non? Pero bueno, de todas as maneiras, a cuestión é que sempre decidistes isto ou directamente tiñas un plan B. Cando me refiro a plan B, é dicir, no, vou a ser músico, papá, mamá, o sea... Non, eu creo que non decidín nada, basicamente. O sea, isto foi... Foron pasando os anos, chegamos a Vigo os dous xuntos. O sea, Pontevedra. Chegamos a Vigo, eu sei que no primeiro ano, cando estive en Vigo, antes de vir para Portugal, pues, tamén estaba na Faculdade de Enxeñería Industrial, era para sacar aquela duda, que era basicamente, peraí, eu non sei se quero facer isto vida ou non, déxame primeiro ver como é o outro mundo das universidades, e despois decido, bueno, eso foi o que pasou en ese momento, pero realmente isto foi ano tras ano, íbamos facendo masterclass, pois concertos e non sei que, e cada ano que pasaba, gañabas un pouco máis do bichinho da música, e acabei por ir para Portugal e a partir daí xa foi definitivo. O sea, a partir de 2004, cando vim para Portugal, xa era directamente música e nada máis. Hombre, porque tiña salida musical, evidentemente. José, tú tamén tuveches esa inspiración ou directamente decidiches non... Bueno, eu tiño que confesar que eu tiña claro que quería música, pero tamén empecé cun plan B estes piniños que facemos todos así un pouco universitarios e eu fixen a miña locura coa filosofía, pero bueno, está apartado o tema ese, non? que realmente era un plan B, pero no fondo. Podía ser un plan WX ou por aí ao fondo da tabua, non? Pero que ahora non descarto mellor por facer, pero como un hobby, tendo claro que o principal para min é a música, non? Desde sempre. Pois, bueno, vas tendo contacto máis directo, vas collendo xa máis un pouco de o que é o entendemento, vas madurando como músico e te vas dando conta máis que, pois, que o teu. Eu tiña claro, pero ahora teño máis claro, quizás. Vale, pero entonces vamos a ver unha cosa. Isto xa vai, vou empezar con José. Contaches con apoio do entorno, pero aquela pregunta famosa que todos hemos sufrido algunha vez na nosa vida de neno, tú que estudias? Tú lle dices música. E a maiores que vas a estudiar? O sea, tú tamén a sufriche por rollo social ou directamente eso, non? Eso creo que foi unha constante nas nosas idades, bueno, dos tres. Eu son máis maior que vos, o sea, por non decir máis bello, non? Pero vamos, o sea, o tema este, non? Eu quizás soy máis que a vos ainda, non? Pero sí que era unha coña, si, sobre todo nos entornos que non estaban con músicos, non? Eu tiña a sorte que miñan aí música, e entón isto se entendía de outra forma, pero sí que me encontrei con isto. E que estudias? Música. No, pero que estudias, non? Entón, nese momento, cando viña o segundo, que estudias? Pois xa mosqueaba, non? A verdade que mosqueaba, porque claro, era un plantexamento que despois de velo e palpalo en moita xente, vías que a xente o decía convencida. Isto que é? Isto de estudiar música. Entón, claro, te mosqueaba. A primeira resposta era explicarles, non, mira, a música é unha carreira. Pero claro, e que carreira vas facer? Eso eu teño visto, creo que máis que a vosos dos, porque claro, é outra etapa máis anterior, non? Pero bueno, eu tuve esa sorte de poder torealo ben e leválo por aí, non? Pero sí que había moita xente que estaba cercana a min que vivía eso bastante mal, porque de feito que se matriculaban nas universidades non iban ningún día a clase, o sea, estaban matriculados, pero deles era estar nos conservatorios. E eso creo que non pode ser. Creo que, pero tamén creo que vamos mellorando en ese sentido un poquinho. Costa bastante. Bueno, en casa non, nunca me pasou porque, bueno, os meus pais, a pesar de non ser músicos, sempre apoyaron. Isto era hasta o final e ten que ser. Porque houve ali un momento que vacilei un pouco ali no grado medio, non sei que, e aí miña nai
pues a parte dela é non, ahora acabas. Sí. Pero bueno, despois no día a día, si sí, realmente, e cando vim a Portugal era igual, preguntaban cando iba a Caldas, pero que faz en Portugal? Son músico. Pois pensaban que era dunha orquesta de como a Panorama ou algo así. Non, que non é isto. Entón preguntaban sempre, o sea, porque en Caldas ou conocían os máis vellos, era eso, eran o músico de banda ou músico de orquesta, pero orquesta as das festas. Sí. Pero entón, pero de fados, non? Porque en Portugal outra cosa non podías facer ali, non? Bueno, que no norte non hai así tantos fados, eh? Eu supoño que todos pasamos esa etapa, non? Eu, por exemplo, pasei na desde os 13 hasta os 16 anos, se non tes unha persona que te afinque, que te siga tirando e que te siga axudando, pois un pouco te podes desplazar, non? Pero en que momento vedes que isto pode ser o vosso traballo ou que se convirte realmente no vosso traballo? Porque tú podes estudiar música, pero cando ves a carreira ves tan lonxe, que en ningún momento te planteas así, ah, vou a vivir disto, ou me van a deixar de vivir disto. Cando realmente funciona como traballo? Pois eu creo que cando empezas a tocar, basicamente, cando empezas a ter así xa un diñeiro que empeza a aparecer os poucos, que é pouco a pouco sempre, curiosamente, bueno, eu tive a sorte que xa no segundo ano xa traballaba, xa tiña así un ciclo de concertos agradable e xa me mantiña máis ou menos eu en Portugal. O sea, que isto foi, empezou pouco a pouco, e de repente, cando te das conta, acabaste esa carreira, e xa firmaste un contrato para traballar. Isto non pasa sempre. José, bueno, a ti... No meu caso tamén, empezou así, coa sorte, pois, de estar mellor acabando o superior e xa coller algúns concertos e ver que te podes, bueno, pois, autogestionar moitos gastos, non? E iso impuso tamén a historia de, bueno, pois, me gusta, vou a seguir por aquí e o tema de tocar me funciona. Que despois, eso se pode ver, pois, cando empezas a dar as primeiras clases, pero eso xa foi, no meu caso, a posteriori. Primeiro foi tocando e despois xa foi cando viñeron aquelas oposicións, que primeiro non aprobamos, empezamos de interinos e despois, bueno, pois, tuvemos a sorte de aprobalas e se convertise algo que teñen na actualidade, non? Pero ese proceso, ese periplo anterior, anterior a falar de docencia, que foi o periplo pois, dedicado a tocar, como decía ben antes Hugo, eso de, pois, te gestionas os teus gastos porque os concertos se dan para eso, pois, quizás é a forma de ver que ese esforzo de intérprete, pois, funcionaba, non? Vivíamos así, íbamos con aqueles, bueno, aqueles bolos de época que digo, que... Pues, sí, eu acordo-me da primeira vez que me chamou unha orquesta profesional para tocar, ainda estaba estudiando, e eu, ostras, pero estes confundirose, seguro, te chaman a mí. Claro. E cando chegas te dicen, olha, vas cobrar isto. Ostras, pois isto xa dá para algo. Sí, claro. Sí. O primeiro bolo con orquesta sinfónica é eso. Eu penso que todos o vivimos así. Pois mira, que oportunidade, non? O sea, irán bolos pois, que estaban moi ben remunerados daquela época. Sobre todo claro, para os chavales, no meu caso, joder, éramos xente pois con 16, 17 anos e que tocabas algún bolo e dices tú, pois isto está ben. E esta é a forma. Me imagino que vos igual, porque sodes máis novos que a min, Hugo, bastante máis novos que a min. Ahora notase bastante que cambiaron un pouquiño dos bolos, o sea, que cando empecé pagaba mellor do que pagan agora, pero bueno. Sí, claro, era outra historia, sí. E había máis, que era aquela época das marcas gordas. A ver, estamos falando de bolos con cousas importantes, porque eu recordo de haber recorrido moitos camiños, igual que a ti, Hugo, facendo moito pasacalle de Nuestro Señor, que iso, a verdade, que... Eso, por suposto, ese era outra historia. Pero unha pregunta así por curiosidade, porque eu si podo falar da miña vida, sei cantos traballos me dediquei. Sempre foi co rollo da música ou en algún momento hubo que facer outro tipo de pinitos? Vaya por caso, aquí o que metedes aquí que vos está falando, traballou metendo pan dentro dos camións, traballou de pintor, traballou de albañil, de electricista, de escayolista, gracias a eso, pues me paguei moitos estudios. Entón, a cuestión é, sempre foi relacionado coa música ou tuvestes que facer algún traballo extra deste tipo? Porque eu sei co maestro do que me estaba vendo desde ali de arriba, na miña pantalla, sei que sí se dedicou tamén a orquestas de verbena, igual que eu fixen banda de verbena, pero eso é música. Eu me quero referir a outro tipo de traballos. Realmente, casi nada. Bueno, teño unha vinculación con deporte, con waterpolo, tamén xogaba aquí en Portugal e chegou un momento tamén pagaban por xogar. Pero bueno, foi eso só, do resto foi sempre música. Porque moita xente cree eso de chegar e bicar o santo, no, Hugo, ala, pum, xa está, xa é director da banda de Amarante, José, pum, vice director do Conservatorio de Redondela,
ou de, perdón, de Pontevedra, pero que realmente a vida de todo o mundo, cada un sabe a súa, e tú sabes o que tens que facer. Tú tamén tuveche esa circunstancia, José, ou directamente sempre pudeche. A verdad que sí que empecé coa música, pero mira, antes aludías a música de verbenas, pues tamén pasei algo por aí, e a verdad que non me arrepinto para nada, sino en todo no. Que Dios me perdone, eu igual, Perdón, o sea, non quero que o entendas, como... Con todo respeto, e se falamos dese maestro que ti mentabas antes común, que conocemos xa fai moitos anos, non? Pois falando deses temas de música, todo así, pero sí que hai o mellor eso que vai rodeado da música, non? Bueno, pois... pois organización de algún tipo de concertos e cousas así, un pouco que en a que están relacionados directamente coa música, e hoxe sí que sería un traballo, pois claro, que xa hai especialistas neso, antes pois hai que organizar moitas historias esas, e si se pode ver eso como unha cousa que non é técnicamente musical, pero sí que está relacionado, sí que teño organizado moita cousa desas previa, non? Despois, tampouco é un problema, si tivera que facer algún deses traballos que ti falabas antes, tampouco me pasaría nada, o sea, as cousas claras. Pero tiven a sorte de non ter que facelos en ese sentido. Bueno, eu olvidei-me dun, evidentemente, que non era traballo porque era remunerado como era, pero era obligación, que era cando meu pai me dicía que tiña que ir con ele para a fábrica de piensos e tiña que traballar. Bueno, pero eso era, meu amigo, eso... Eso toca sempre, compañero. Sí, cando mandaba. Claro, realmente vos lo comento porque eu o vexo sen día en algúns rapaces que parece que só se van a dedicar a música, non poden botar a man en nada, entonces nunca realmente aprecian realmente a suerte que teñen de dedicarse a esta profesión tan bonita. Como decía aquel outro, cando traballas no que te gusta, nunca en túa vida vas ter que volver a traballar, realmente, non? Entonces eu creo que a non sei o que nos está pasando. Bueno, tú eres director dunha banda, non, Hugo? Representante artístico. Que tipo de formación necesitabas para isto? Ou directamente, simplemente, con ter o superior de clarinete xa te chegou? Non, eu fixen o superior de clarinete, depois fixen tamén un curso libre na SMAE tamén, na Escola Superior de Música de Dirección de Orquestra. Bueno, depois fixen por toda a Europa masterclass de dirección con varios directores. E acabei por meterme no mundo das bandas. Foi noutra banda en Portugal, xa, esta é a segunda banda que dirixo. Empecé por ali, pasado uns anos, bueno, continuaba dando clase no conservatorio, surgiu este concurso para ser o director artístico desta banda. Bueno, o que pasou nesta banda foi unha cousa sorprendente, porque de repente, fai 2 anos, fixen un concurso para aquí, para o Ministerio da Cultura portugués, para facer un programa de 2 anos diferente, e foi aprobado. O sea, que estamos aquí con o Ministerio da Cultura por encima, que o noso tutor agora... Estamos sempre vixiando, o sea, que eles aparecen cando lle apetece. Estamos traballando, somos financiados, o sea, temos unha subvención bastante grande deles, entonces o que realmente a banda fai agora é un pouco diferente. Claro. Temos proxectos moi variados. José, a ti, porque como co currículum teu que teño diante, diría que xa sei o que tes, non? Pero casi mellor que yo expliques as persoas que nos están escoitando, porque cuidado. No, xa, bueno. O sea, o tema é o meu traballo hoxe no conservatorio, como decía antes, era dando clases de trompeta e de bandas, e no outro, pois, de piano e composición, e tamén vinculada ao mundo das bandas, non? A formación que eu fixen para aquí, bueno, son as especialistas de trompeta, de instrumentos, como ben falastes antes, e despois, xa, outra das miñas, aludindo un pouco, volvendo á primeira pregunta que facías, outro dos meus referentes a nivel música que ti conoceches, era Don Víctor, que leva o nome ao Conservatorio de Música de Redondela del, que tamén foi, era como outro meu avó, non, que tiña, e, bueno, vos vendo a él ese contacto cos arranxos para as bandas e dirigir bandas, pois me fun metendo en ese mundillo, empecé a estudiar dirección, empecé a estudiar composición e acabei estudiando en Tilburg con Hardy Mertens e metido en ese mundillo de cabeza. Esa foi a formación que bueno, que nos fomos dando. Despois eso te implica que te moves pois, moito por Europa, pois ti ben sabes, con ya Van der Ross, Boykens, todo este tipo de xentes, pois que solo con falar con eles un poquinho, pois aprendes moito, non? E sobre todo colles unha experiencia a nivel xa non solo de mover a batuta nin de mover as mans, sino esa formación musical que é a que tiñan eles e que
pois coa generosidade que tiñan, pois tamén se transmitían. Eso foi para min o que máis me, bueno, me formou a posteriori do que sabemos todos que son as nosas titulacións superiores e todo eso. Esas vivencias, masterclass, pero máis que só as masterclass como tal de técnica, é ese que hai despois das masterclass, porque o noso traballo que é moi artístico, pois eso que nos forma sobre todo a nivel de decir, bueno, pois temos esta forma de ver isto, Hugo terá unha visión pois moi diferente que a miña, o Iván tamén, e os tres diriximos, pero logo se nos sentamos a tomar un café podemos falar seguramente que o nexo vai ser común. E non só vai ser a música, senón vai haber máis que a música, va? Independente que cada un pues, fagamos unha interpretación super diferente da mesma peza e avisamos seguramente que é diferente ou non, pero é igual, ese contacto, pues, es eso tamén me gusta transmitilo e eso creo que é moita da formación que pues, sí que temos indirectamente. Ahora vamos a facer unha pregunta que non está no guión, pero a mí gustaríame planteárvola. Ambos os dous, a ver, ten trampa, evidentemente vos me conocedes, son dos que furo hasta que non poida furar máis, non? E hasta non me deixen, por suposto. Entonces a cuestión é a seguinte, vamos a ver, nos todos os tres estudiamos no sistema educativo de español, non? Neste caso, o sistema educativo que hai en Galicia, no Superior de Vigo. Despois nos perfeccionamos, digámoslo así, non? No estranxeiro, eu tuve unha suerte de traballar en Bélgica con maestro, José exactamente igual en Holanda, e tú en Portugal. A cuestión é, como vos planteades o sistema de enseñanza? Porque José, por exemplo, é unha persona, a cal vicedirector dun conservatorio que se establece pola lei que temos vigente, polo sistema educativo que temos vigente en Galicia, o traballo exactamente igual con él. Pero o mellor punto de vista, realmente, a ver, como explicar de outra maneira? Que eu coñezo a lei, é no máis alto, pero a mellor non estou de acordo. Me expliquei con esa pregunta. Entonces, como planteades? José, porfa, empeza a ti porque eu xa sei a opinión do outro chavalito e despois vai a decir de outra maneira. Espero que digas o que me dixeches, que non aires. Desde o punto de vista legal, os centros nos que traballamos son centros regados e, por tanto, pois, cumplimos coa normativa vixente, non? Co funcionamento e creo que co sistema. Que pasa? Antes falábamos de interpretación. A interpretación, bueno, pois a veces non é a mesma sin perder ese punto de vista legal que temos todos. A miña perspectiva e a formación musical para min sempre debe ser desde un punto de vista grupal, sin olvidarme para nada da parte individual, pero a parte grupal ten un peso moi importante desde o meu punto de vista, non? É o que decía Iván, un pouco a pregunta trampa, non? Dos conservatorios, que opinas de entrar en legislacións e todo eso? Bueno, non vou a entrar se a lei está ben feita ou mal. Nós temos unha legislación vigente que nos fai como un centro reglado e a cumplimos, non? Despois, que nos gustaría mellor traballar mellor dunha forma máis ou menos directa ou indirecta, eu sempre digo que me interesa moito a parte grupal. E me parece que vamos facendo, por iso, bueno, tamén toda esa historia das outras bandas de música, as orquestas e todo o que son a formación de grupo que nos leva despois a formación individual. Non sei se vai por aí o que quería saber, Iván. Sí, máis ou menos sí. Quero dicir, a Hugo acaba de colgar, agora volverá outra vez a entrar. Eu me refiero, sobre todo, porque, vamos a ver, nós temos unha experiencia, como dice a teoría, a experiencia é un grado sempre, non? Entonces, eu recoñezo que moitas veces está tratado todo de maneira cuadrada, pero resulta que nós non traballamos con rapaces cuadrados. É dicir, eu me planteo a seguinte función, para que me entendades. Cando eu planteo unha programación didáctica, polo que sea, eu vou poñer a miña idea, vale? Após dunha persona a cal, pois, quere estudiar música, non ten problemas, económicamente se pode permitir o lujo, ten o sitio perfecto, ten todo o apoio da familia, pero que eu, desas personas, creo que topei dúas na miña vida. Entonces sempre, sabes, ese moldeamiento que ten que haber, que, bueno, que se chama programación aberta, ao fin e ao cabo, pero eu, por exemplo, de cando eu era pequeno, si había moitas máis clases grupales a como as collín cando empecé a acabei a carreira, non? E despois agora vexo que se volven a retomar gracias a personas que consideran importante como no teu caso, non, José? Sí, eu creo que
Eso que acabas de decir é un tema quizás dos máis importantes, porque sí que a verdade é que nos sentamos nun conservatorio e a mellor pensamos que toda a xente pues, ten un poder adquisitivo, va, cómprate, no meu caso, esta trompeta que che pode axudar e moitas outras cousas, non? E moitas veces sí que ves que as familias e as redes sociales pues, non son as para poder facer eso. En este caso, pues, sí que, tío, sabes, pues, buscamos a forma de axudar a xente na medida posible. E a outra cousa que decías, volvendo á parte do grupo, sí, eu creo que a música en grupo, o sea, debe ser, para min é un pilar, non? E precisamente este tipo de diferencias sociais tamén se poden evitar un pouquiño moitas veces aí. Se ti, por exemplo, estás traballando un cuarteto, pois a forma de traballar é distinta, sin perder nunca, insisto, a parte individual, pero dándolle o peso que ten, non? E aí me permito o lujo de, se facemos un pouco de historia, fai moitos anos, nos conservatorios non había banda, había orquesta e porque cadraba, non sei se vos... Bueno, vos xa non acordades isto, claro, isto é moito para atrás, non? Despois sacaron aquela normativa que sí que facían as bandas porque había un número de eventos moi grande que non podían cubrir unha plantilla de cartas dunha orquesta e a plantilla de cartas dunha orquesta non se podía facer porque non había corda. Entonces decidiron separar xa e ir vendo que as especialidades pois, de evento pois, requerían ter o instrumento propio dos vendos, que neste caso é a banda de música, non? Con ese tipo de evolucións tamén viñeron aquelas famosas clases de conxuntos e esas cousas, non? Que se mantiñan dentro do currículum e que sí que apoiaban un pouco isto de decir, bueno, a música en grupo non só fomenta despois unha mellor interpretación e nos facilita pois encontrarnos dentro dun no que sería o noso traballo como tal dentro de especialistas de instrumentos, sino que ao ver un traballo en orquesta, pues, nunha banda, pues, ibas preparado tamén un pouco para eso. Non? Eso é o que decía desde un punto de vista legal, que sí que se podía esa forma de interpretarlo, porque moita xente non, bueno, pues, non o vía así. Eu creo que esa evolución chegou, temos, creo que en todos os conservatorios de Galicia creada xa, bueno, como mínimo unha banda e unha orquesta, cando non máis. O sea, este ano non vale de exemplo, ¿eh? Este ano vais, temos, me parece, por lo menos, non sei, pero 25 agrupacións en cada centro, sí, e non as mellores, pero son as circunstancias que nos levan a eso, que despois sei que vamos a chegar aí, non? Pero bueno, básicamente eso, e logo outra cousa, creo que a implicación do mestre, como dices ti, Iván, sí que se ve moito máis en relación cos alumnos e, sobre todo, co contexto social e coa realidade que os caracteriza dentro dos grupos. O sea, nos coñecemos aos alumnos bastante e penso que eso favorece a que poidan ter unha evolución, eu penso que mellor. Hugo, tú que pensas do sistema, compañeiro? De cal sistema dos dous? Tú podes empezar por un lado porque sufriche ou digo, disfrutaxe los dous, vamos a decir así, disfrutaxe los dous. Pois basicamente, que penso? Pois agora comparo, xa non é pensar tanto, é comparar que pasan en Portugal, aquel país que moitos pensaban que era máis atrasadeño, e comparo co que pasa en Galicia. Eu realmente vim para Portugal porque cando viña, de vez en cando, tú sabías desto, cando viña a Portugal, pois chegaba a escola superior e había unha orquesta tocando nun sitio, unha banda en outro, pois unha big band aquí abaixo, había un movimento de grupos, pois os tais grupos estábamos a falar, pois por todos os lados. Había un ambiente, o sea, que a escola superior de música no Porto está aberta 24 horas por día, podes ir a estudiar cando queiras, o sea, crea un ambiente, crea unha especie dunha isla ali no medio, que ti cando vas para lá, impregnas cos amigos, cos que están estudiando, cos profesores que entran, que salen, con toda a xente que vive ali, o sea, parece que estás vivindo nunha comunidade. Que me pasou en Vigo? Que era exactamente o contrario. Cando estábamos no superior en Vigo, foi cando pasaron o profesional pa baixo, o sea, que quedamos solos os do superior en Vigo, e que non había ambiente. E realmente, cando comparábamos o que era o Conservatorio Superior de Vigo, o que era a Escola Superior en Oporto, pois non tiña nada que ver. En número de alumnos, en actividades que se realizaban. Nos tiñamos desde encuentros de orquesta cada mes con directores invitados, o sea, nos preparábamos realmente para o que era a vida de músico profesional. Os posbolos, era igual. Esta semana tocaba facer a primeira Sostakovich e viña un ruso a dirixir. Pois enténdete, olha, ele vai falar o inglés que falan os rusos, que xa é difícil. Como teu gallego, igual. E tiñes ali pues, unha actividade realmente
intensa no que, bueno, na escola superior. Cal é a diferencia entre Portugal e España no que di respeito a, bueno, ensino medio, profesional de música? Aquí funciona de maneira moi diferente, o sea, que hai tres vertentes para estudiar. Nos temos o... Solo hai dous conservatorios, que son públicos, que o Porto de Lisboa e o Ministerio de Educación, fai xa uns 14 anos, aprobou a extensión por completo do ensino da música para Portugal. O sea, que todas as ou bandas, ou academias, ou antigos conservatorios, pero que non eran públicos, continúan sendo privados, pero a financiación, o sea, a subvención é a 100% do Estado. Dentro disto, que pasou? Que de repente casi todos os pueblos teñen formación musical. Ahora depende do sistema que eles escolleron para leccionar. Isto pode ser o que nós temos, que o articulado. Articulado, que quere dizer? Que eu, profesor de clarinete de orquestra en Vicela, eu tamén vou a reunións dos profesores da escola normal deles, ou seja, do instituto ou onde estén. Nós estamos todos mezclados e os horarios están feitos en conjunto. Cal é a diferencia? O articulado, vou falar a seguir, o articulado, eles teñen clase de portugués ou de inglés ou de matemática en un instituto e veñen ao conservatorio a ter as clases de música. Isto hai outra versión, que é o integrado. O integrado todo pasa no conservatorio, o sea, o conservatorio tamén ten profesores de matemática, de portugués, de inglés, de todo. O sea, que toda a vida do aluno pasa no conservatorio. Esta é unha versión máis leve porque ainda existe as chamadas escolas profesionais, que aí sí, estás desde as 9 da mañá até as 9 da noite, todo o día con música e con o resto. O sea, pero aí teñen o currículo das profesionais da parte da enseñanza xeral é máis corta. O sea, sacan algunhas asignaturas que xa non interesan e quedan directamente, é máis vocacionado. O sea, se faz o integrado, ainda podes ir para a universidade, para outras licenciaturas, co profesional, xa casi non podes, ten que ser directamente para a música. Comparando co que están en Galicia, o sea, estamos falando que aquí hai mil cousas e que é todo gratuito. E que no profesional, se decides ir para un chaval do instituto, decide ir para o profesional, cobra. O sea, paganlle un subsidio de transporte, de alimentación, e se ten que alquilar unha casa, paganlle a casa tamén. O sea, estamos aquí con un sistema de ensino da música que non é comparable nunca, bueno, ten os seus problemas, defectos, é que cada 5 anos sale a concurso a financiación, pero basicamente hai diñeiro, gástase diñeiro, está funcionando. Cal é o problema de Portugal? Pois o seguinte, que non hai traballo. O sea, que non hai bandas de música profesionales, e que non hai demasiadas orquestras para o tamaño que Portugal ten. Se fósemos a comparar con máis ou menos con Galicia, pois ten pouco máis. Se contas as bandas e as orquestras en Galicia que son profesionales, casi texto do Portugal. O sea, sería ese o problema de Portugal. Ora, para dar clase, hai traballo, e neste momento sobra traballo. O sea, hai conservatorios que necesitan profesores. É un pouco diferente, pero bueno, é isto. Tú non traballarás para Inén de Portugal, non? Porque estás facendo unha publicidade para que nos vayamos todos a traballar a Portugal. No, mil demonios, tío. No, bueno, claro, esto foi o de Vigo, e marchamos uns cantos na altura para o Porto, Brenda tamén estudou, a pianista tamén estudou no Porto, bueno, houve moita xente que nesa fase veu para Portugal. Bueno, eu coñezo profesores que sí, que botaron a man e sí, estuveron estudiando fora tamén. Bueno, e como vedes o tema do COVID este ano? Porque a verdad é un tema bastante sensible e a verdad é que, a ver, aquí estamos tres instrumentistas de vento, e iso, cuidado. Porque eu, a verdade, que non sei se ir plastificado, sí que teño que facer directamente, porque por moito que tomes precaucións, traballamos con eso, non con vento. Hai un desconocimiento general, entonces non sei como planteades en Portugal. Eu de antemán quero dicirche que onte estuve en Portugal, estuve así pesquisando un pouco para poder coller e sacar os colores, pero salí un tiro pola culata porque vexo que a preocupación polas medidas de seguridade pois son extremas e en ningún momento están así, sabes, con esa fobia social que a mellor noutros lados si vemos. Non, Portugal creo que está máis tranquilo en isto, bueno, pero tranquilo porque tamén non ten demasiados casos, nunca houve aquí grandes problemas. Quizás porque tuveron a decisión ao principio de cerrar Portugal antes co resto. O sea, antes co resto non, pero desde o primeiro caso cerraron máis rápido.
E que foi así pouco a pouco. Ora, que pasou? Pasou que a Casa da Música, por exemplo, no traballo coa banda sinfónica, estaba cerrada 3 meses, agora permiten só hasta 25 instrumentistas encima do palco por ahora. A banda da Amarante, tiñamos os proxectos cos concertos que tiñamos que facer, obras que íbamos a estrenar, tivemos que cambiar todo por concertos de música de cámara para respetar o tamaño dos palcos e compañía, e, bueno, para continuar a facer algo, porque realmente o Ministerio da Cultura aquí, bueno, con este proxecto da banda, o que eles querían é que nos mantivésemos, polo menos, que fose o emprego, o sea, que os mantivésemos a traballar, de alguma maneira, que non era cancelar só porque sí, este ano valía todo, o sea, se en vez de ter un concerto da banda toda, pois vas facer 10, como fixemos, de música de cámara, pois un cuarteto de clarinetes, un decateto de metais, o que fose, o que eles querían é que pagásemos, o sea, que tivésemos o persoal que traballa connosco, pois que cobrara. Básicamente era eso. E, de feito, saiu unha lei despois que tiñes que cobrar 50% de todas as cancelacións. Bueno, ainda estou esperando para algúns deses, pero, bueno, há de chegar. E, por agora, hasta diciembre estamos así. Perdón. E tú, José, como ves bueno, o traballo nestes momentos? E quero dous puntos de vista, por favor. Quero o punto de vista de profe conservatorio e gustaríame tamén, como director da Big Bang que eres, de banda, que o digas tamén, porque eu sei que tamén sufriche cancelacións, como está dicindo Hugo, igual que sufriño. Desde o punto de vista de conservatorio, bueno, xa sabes como está o tema, non? Cada día, pois, hoxe saliu un novo protocolo COVID, que estábamos bromeando antes sobre ele, que, bueno, versa parecido, pero cambia cousas. Entonces, esta evolución, para que entendamos, pois pasou de ter distancias de metro e medio, despois foron dous e agora son tres para os instrumentos de vento, non? Para o canto, para a flauta. Que pasa? Sí que hai moita preocupación nos compañeiros que dan clase no conservatorio por o tema dos ventos. Realmente, aínda que se miran moitos estudios que sí que existen por aí, hai moitas opinións moi contradictorias sobre o tema dos ventos, e que son aerosoles. Despois se din pois os sanitarios que son unhas gotiñas que, claro, como aerosol son non sei que, hayan posibilidades de falar de filtros EPA e cousas así que van entrando en coñecemento nosa pois que porque vas buscando, non? E te vas querendo isto. Desde ese punto de vista vexo con preocupación porque sí que existe moito medo hacia os ventos. Nós os tres somos instrumentistas de vento, non? Empezaba antes dicindo que seguramente o vemos pois menos problemático. Pero sí que hai xente que non ten un contacto habitual como temos nós, con soplar e con pois, producir aire, non? Pois ten moitos medos e moitas preocupacións que eu entendo e que creo que sí, porque realmente bueno, temos aí un problema con un virus que realmente non se sabe ben se é por aerosoles ou se é por gotiñas ou como é o contacto, non? Apareceron aquelas famosas poñer mamparas, despois si filtro sepa, chegamos ao problema dos EPIs, coas mascarillas, que, bueno, aí sabedes que hai 5.000 versións e están, bueno, os estudios nin unha cousa, pero despois ao final resolvemos como tal. Entonces, como docente, pois vexo eso. Despois, como director e músico, como decía Iván antes, eu teño unha Big Band, e a Big Band, bueno, pois non somos moitos músicos arriba do escenario, pero sí que nos fixo, pois cambiar moitos protocolos e abrir moito para poder tocar todos xuntos, pois abrir unhas distancias, vamos, panorámicas, facendo alusión a unha mentada orquesta que decíamos antes. Necesitamos unhos escenarios dunhas dimensións que son moitas veces imposibles de facer para un concerto que queremos facer. Entonces, claro, sí que se sufren cancelacións. O sea, eu me lembro que cando empezou isto, pois mira, cando empezou a pandemia aquí, a mí me colleu en Holanda. Aquí se deu, o sea, nos confinaron un venres, si mal non recordo, xa se sabía un jueves, e eu estaba en Holanda, chegaba un mércoles. E claro, viaxabas, ese día viaxaba a través de Bruselas, facía Bruselas-Porto, o sea, claro, vías aí, sí, en Bruselas vías algo de movimento, pero despois chegabas aquí e non había nin esa, vamos a poñer entre comiñas e con todo respeto, para que nadie se sienta mal por ello, psicosis que producía, bueno, sí, que ibas todos xuntos, como se fóramos en líneas, vale, pero joder, entendo que a xente estaba vendo un problema que hoxe vemos que é moi moi grande, non? Empezaban con eso, vale. Vías eso, chegabas de fora, chegas aquí, che dicen, no, mañán tes concerto que non se pode facer.
Pero claro, aquí eso que decía antes Hugo, de que che iban a remunerar o 50%, de eso non se falou nunca, sino todo o contrario, sí, ao mellor xo pospoñían e vías eso. Eu creo que vai a continuar eso así de momento, por lo menos, e sobre todo os programas grandes, aqueles que se facían de orquestas grandes, xa se está vendo que non se fai nada, o sea, dan a moita corda, a corda sí que pode estar en unhas distancias máis reducidas e ademais con mascarillas, eso implica que podemos facer a mellor programas de corda, pois sí, pero tampouco grandes aglomeracións de xente, porque evitan ter escenas moi grandes, o que decía antes Hugo, pois o que son as interpretacións de cámara. Pero claro, se volvemos a xuntarnos un ventos, un cuarteto de clarinetes, un quinteto de metais, o que sei, un cuarteto de saxos ou cualquier cosa destas, precisa de un espacio grande. O sea, sí, está... o problema é o problema tamén que depois perjudica directamente o que toca. Locura. Non é ninguna locura, pero digo que require un espacio moi grande, porque para 3 metros por 4 sabes cuánto dá. No, o problema é que depois tamén desvirtuamos un pouco do que se facía, non? Porque por unha banda tocar con 3 metros de distancia, non, necesitas o pabellón entero. O sea, que é imposible de facer, e artísticamente tamén non ia funcionar. No, iba a funcionar moi mal e perder ese feeling de tocar en grupo e eso de estar arropado por os músicos. Pero bueno, eso eu creo que aínda, non sei, ojalá me equivoque, pero aínda vamos a tardar algo de tempo en poder volver a facelo como facíamos. Sí que creo que é bon manter a actividade que decías ti antes, ainda que non sea como nos guste, eu sí que creo que hai que poder pues, intentar, por lo menos, manter esa actividade musical. Sí, creo que o fundamental en este momento é que non morramos. Eso é, sí, artísticamente, creo que sí. E artísticamente, de grandes proxectos, pensaremos po ano ou cando sexa, porque realmente, sí. Nos neste momento é sobrevivir e andar adiante, porque eu vexo aquí... Claro. Non creo que todas as bandas que existan hoxe en Portugal van a salir vivas da era após Covid. Porque hai algunhas bandas que, bueno, pues non teñen espacio para ensaiar, non teñen a sorte de ter subvencións ou do Ayuntamiento, ou do Estado, ou de onde sea, non hai un mecenas que pague os gastos correntes da banda, e a banda de repente non ten festas, non ten nada, nem diñeiro para pagar a electricidade teñen. O sea, que están... E supoño que por aí será igual. Habrá sí. Algunos que estarán sufrindo, xa. No, creo que sí. Mira, si queres, se le dimos o caso de Holanda, que eu coñezo, ali tamén están pasando esas cousas, sí, que hai moitas que se manterán, as grandes, grandísimas, porque farán dúas plantillas, e, pois, no sitio que entraban 100, pois, 30 poden estar ben, non? Pero, bueno, van a perder tamén, e así coñezo que están mantendo a actividade, están facendo o que estábamos falando antes, indo a música de cámara, buscando, pois, ensembles ou buscando familias instrumentais, no mellor dos casos, pero sempre formato reducido, condicionando repertorios, certo, porque non hai outra forma, o sea, se ti queres facer ahora unha cousa grande, pois non vas a poder, vas a ir a elexir outras cousas, non? Vamos a ver, eu, por exemplo, digo desde o meu punto de vista, non, como director dunha banda moi antiga, non, vou non decir porque me gusta, estou moi orgulloso da miña banda, a banda artística de Arcade, a cal foi a primeira a facer verbenas, ten 152 anos, está formada por músicos fantásticos, maravillosos, dos cales José pode disfrutar da nosa compañía, e tú, Hugo, tocaches moitas veces con nós, e disfrutaxe la noite como fixemos nós, non? Entonces, eu sí sei que todas as contratas deste ano nos fixemos solo en todo o ano un concerto, a título personal noso, para non se disfrute, porque senón, eu non sei como vedes as cousas, pero tú como director de banda, ou levar os chavales todas as semanas a ensayar para non tocar, é moi complicado. Cando pides apoios, os apoios son prácticamente nulos. E as verbenas, e con isto xa continuas. Todas as fechas que nos tiñamos este ano, que era un ano bastante, bueno, digamos que, despois de anos intentando traballar e facendo cousas ben, este ano xa tiñamos unhas cuantas fechas, todas foron retrasadas para o ano que ven, si se pode, de entrada. Sí, pero é que... Claro, o sea, que consecuencias crees que vai ter isto? Porque é que realmente no mundo da cultura xa un espectáculo, no mundo das bandas exactamente o mesmo. Dende a federación estamos intentando organizar o certamen de bandas, xa conseguir un espacio suficientemente grande para meternos todos, xa unha locura. De feito, vais a facer en Expourense. O sea, imaginadevos a cantidade de metros que hai ali.
sea, non atravesamos. E despois, conseguir que as bandas que vayan, tamén é complicado, porque todas teñen unha alarma social, non? Eu poño un caso particular, imaginadevos que vos estáis traballando para eso e de repente un dos vosos músicos pois se cae enfermo. Automáticamente sabedes o que pasa, non? Todos pa casa, todos confinados. Entón, claro, como vos planteáis, que consecuencias credes que vai ter todo isto? Porque incluso para os alumnos que estamos formando, non? Como profesores que somos todos, non? Considerades algo particular ou... Non sei, o vosso punto de vista para isto? Te dicías aí unha cousa que é importante, que era o de ensayar sen concertos, pois eu creo que ainda é peor do que non ensayar a veces. Porque estábamos intentando, o que dicía aquí, que estábamos intentando, polo menos, ir facendo grupos, dividindo as cousas, para que unha vez por semana os músicos da banda teñen que ir á sede, teñen que ir a facer un ensayo, unha cousa calquera, é porque van ter concerto, porque é posible facer ese concerto. Que realmente da banda, o sea, da formación da banda, a banda da Marande ten 65, 70 músicos, en ese momento é imposible. Porque o espacio da banda xa era apretado, cando estamos todos. Ahora, se fose con estas medidas, en Portugal son 2 metros, bueno, pues, se fosen os 2 metros en Portugal, necesitaríamos un pabellón, e un pabellón era imposible para ensayar, ainda era a calidade acústica dun pabellón é imposible, como todos sabemos. Por tanto, o que eu creo que temos que facer por ahora era buscar aí un pouco de alternativas. O que vai pasar, Iván? Non sei. Non sei o que vai pasar. Eu sei que estou con unha morriña grande de estar ali sentado diante da banda, pero con todos. Eso claro. Sei. Espero que tamén, o sea, unha vez que estamos mantendo a actividade, pois que eles tamén teñen aquela cousinha por dentro que digo, ostras, pois a ver cando podemos estar todos juntos outra vez. Eso poderá ser bo, pero bueno, vamos a ver. José, tú que crees que vai a pasar aquí, compañero? Eu penso como a Hugo, esa morriña de tocar. Eu sei que moita xente sí que a ten, pero bueno, vamos a poñer un exemplo ahora que nos afecta no conservatorio. As bandas de música que teñamos, que moitos que están aquí, pues tocaron, estábamos falando de xente de 70 músicos, 80, chegamos a ter 90. E hoxe non podemos pasar no noso auditorio de 13. Estamos falando de unha proporción que, cuidado, non é unha broma, claro. Pero bueno, sí que sinto tamén a morriña que digo de ter a todos, porque para min é eso, estar xuntos, non? Pero sí que tamén apoio eso de que si podemos tocar, o sea, non debe parar a actividade para os músicos, porque o que falábamos, a motivación dos ensayos, pues hai que darlles para algo. Antes un concerto, pues, non? Entonces, seccionais ou por grupos, mellor dito, pois, se se pode facer, faremoslo, é o que decías antes. Aquí en España son 3 metros e a percusión podría ser menos. Imagínate que dimensión fai falta para con unha cousa destas, É casi imposible. No, basta un pabellón, que decías ti, que eu prefiro evitarlo, ou falo aire libre. O aire libre, pois sí. Claro, ahora de aquí para allá estamos xa en outono e aquí sí, claro. É complicado o chollo. Claro, pero é que vai pasar? Non o sei tampouco. Non o sei porque realmente non sei, pero eu só espero que esas inquedanzas, sobre todo ese interés que teñen pois, os músicos por tocar, que non se perda por culpa desta situación tan complexa. Penso que a nosa labor en ese sentido pois, é axudaros a que non se perda. Con este tipo de conceptos que non nos gustan nada, porque, no fondo, con todo respeto a esta agrupación de cámara, pois, se temos unha banda, nos gusta ter unha banda, non? Sin perder de vista a importancia que teñe. Que a mí me encanta tocar un quinteto de metais, pero, bueno, ou nun combo, ou con menos Big Bang da que me gusta ter, non? Ou unha banda máis pequena, pero, bueno, eu penso que manter eso é moi importante en este momento para fomentar, precisamente, o que pues, hai inquedanzas dos chavales e tamén esa disciplina de decir, bueno, pues eu sei que teño uns ensayos, pero eses ensayos me van a levar porque vou a tocar. Ok, vamos a ver, no tema do ámbito laboral que estamos desempeñando neste caso, non? Para nós, no caso de directores, pois, credes que é unha realidade, tal cual está a situación de hoxendía, credes que é unha realidade animar os rapaces a que estudien o tema de dirección de banda, dirección de orquesta,
Animándoos en base a que? É dicir, me vou explicar. Se eu son unha persona a cal quero animar a alguén a dirigir unha banda e a mí me miran que non podo dirigir a miña banda, en base a que o animo? Como o animo? É dicir, non sei se me entendes por onde vai a pregunta. Como profesor, se eu sei que non van a ter traballo, como animo o rapaz a hora de plantear o mesmo traballo que teño eu nestes momentos? Complicaime moito? Quero que sei agora. Tío, aí tiñas que me axudar. É dicir, vamos a ver, para que me entendades. A ver. No ámbito laboral que estades desempeñando nestes momentos, é unha opción real de empleo na actualidade? Porque agora na actualidade se entende con COVID paralelo, non? É unha opción real ou simplemente non? Eu creo que sei, que non hai así... A ver, non é a mesma opción que fai un ano atrás, sen dúdas, pero hai continua o traballo. Sí, a ver, en Portugal é un pouco diferente isto, porque non cobramos o que se cobra nos conservatores en Galicia. Este é un dos problemas, pero bueno. E que nos permite, temos sorte, que nos permite ter máis dun contrato en algún sitio. O sea, que eu teño contrato tanto no conservatorio como na banda. Pois sí, vais traballando, vamos inventando cosas. Estudiar, claro que teño que estudiar. E se estudian con ganas, pois acabará por aparecer algún tipo de traballo. Ahora, non pode, eu creo que o problema do que falábamos antes de empezar a charla é que os chavales hoxe en día a veces parecen que só queren facer aquilo, que só queren tocar, que só queren pois, ou dar clase. Pois eu creo que neste mundo de música pois tens que facer un pouco todo. O sea, se eres o produtor, pois vais ter que chamar a toda a xente para facer un concerto, pero tamén vais ganar dinheiro. Se eres o director, pois serás o director, pero tamén tens que facer outro tipo de traballos por atrás. O sea, que non é, sería precioso chegar a un sitio co atril delante e facer a figura, ou o músico, o director, ou o que fose, solo eso, pero sabemos que isto, a ese punto, solo aqueles que teñen a sorte de estar nun orquestra profesional ou así, e nen eses conseguen, ás veces, facer eso. Pero sí, pero hai traballo. O traballo non falta. E agora, como a Europa está aquí ao lado, pues tamén, calquer cousa, un avión, e hasta logo. Tú, José, que crees? Que sí. Máis ou menos como algo. Sí, aquí o tema de dar clases, bueno, non creo que con isto do COVID non vai tan rápido nin tan prominente como mellor iría, non? Pero sí que vai a seguir sendo, de momento, as manifestacións de cultura e as necesidades de música, bueno, están aí, non? Sempre vai haber eso. Que pasa? Estamos condicionados nunha situación agora porque nos pegou un batacazo moi grande a nivel cultural e a nivel organizativo. Que decía antes, Hugo, me gusta moito tamén porque, sí, é mellor a nivel dirección, pues, guau, wow, formadísimos, pero despois resulta que hai que tamén entender como funciona o detrás, o sea, ata a parte de producción. Organizar un evento non solo é dirigir un concerto. Ti sabelo moi ben que eso leva e precisamente ese tipo de características sí que son importantes, que é a formación para min global dos músicos, non? Si, si, tú eres director ou tienes trompetista, o que sea, pero ti sabes tamén como te tens que mover e tamén se tens que pues, traballar de autónomo en algún momento, tamén deberías saber como moverte a nivel pois de papeleo e a nivel de pois beneficiarte a ti mismo si queres facer un concerto e che requiere unha serie de requisitos, bueno, pois que nos fan falta a nivel legal para poder traballar con facturas e con cousas destas, non? Esa parte está un pouco quizáis descuidada. E tamén outro franco que me gusta abrir neste outro franco que me gusta abrir neste caso, pois sería a parte de productor incluso musical. Hoxe en día, con isto do COVID, pois estivemos condicionados a unha pandemia. Así que saíron moitas iniciativas de moitas bandas facendo grabacións con, bueno, pois con máis ou menos medios, non? Desde os medios caseiros, como se pode dar un teléfono móvil ou un ordenador na casa con un pouca a grandes producións, non? Entre esos dous extremos está, para mí, a figura intermedia, que sí que co tempo espero que pois todo o mundo pois poda ter un pouco de idea de como producirse unha grabación e adaptarse un pouco ás circunstancias nas que estamos. Quero facer un vídeo cunha calidade de audio X ou quero sacar unha das obras, como decía antes, Hugo, de estreno, e por que non tela gravada. Con falo grabación non profesional, pero semiprofesional, que se podía hacer. E con eso vas con ventaxa, que sei como funciona, este des mellor sitio de grabación, nas salas de ensayo incluso, me consta, sei que sí, funciona.
aí vades máis adiante. Vos estades como o sistema de Holanda, teñen as súas propias grabacións, non? Que aquí se está impulsando e pouco a pouco pois, vai chegando, non? E eso, quizáis, é o que temos tamén que impulsar. Esa a parte de atrás, o que é o backstage do director da banda, ou entre comiñas, ou... Creo que eso pues, tamén favorece e vai axudar a que os traballos que sean, aparte de estar plantexados con máis cariño desde o punto de vista do que está facendo, tamén teñan unha remuneración mellor porque está máis solucionado en prol da persoa e da agrupación que está dirigindo nese momento. Bueno, agora vou vos facer unha pregunta que a verdade é que é curioso porque realmente teño un guión aquí diante, non das preguntas que vos iba a redactar. Pero, aínda que vai parecer que está preparado, vos prometo, e vos me conocedes, vos xuro de que é verdad. Outro día, estou falando de a semana pasada, o mércoles pasado, fun a unha ferretería a facer unha copia dunha chave, mirar que tontería, e resulta que o señor da ferretería é un señor que estuvo en Estados Unidos, ten o título de, non quero dicilo mal, pero de relance de eventos artísticos, que ao parecer é unha titulación que se utilizala. Tú tens que facer unha, como por exemplo en Suiza había o carné de músico profesional, tú tenías que facer uns exámenes e dabanche un carné, non? Aquí en España tamén, Iván, fai moitos anos, eso opino eu. Carné de músico profesional. Eu desconozco, xa son de outra... De feito, eu tuve alguna man, se si aludimos a compañeros que tedes, ao menos aí que quedan Arcade agora que pode ter, pero seguramente que algún dos maiores sí, Eu vino dunha persona que tocou na banda de arcade o carné profesional de Suiza, Carné de músico pero, profesional. Aquí non o recordo. Bueno, a cuestión que vos quería... Perdón, José, dime. Perdona. Sigue. A cuestión que vos quería comentar é que ese señor me preguntou, bueno, ele sabe que eu son o director da banda de arcade, entón me preguntou si eu podía colaborar con él, non? Entón empezou-me a vender unha serie de produtos. E me decía que en Estados Unidos unha das cousas que hai, que non hai este rollo que temos nos aquí de concertos, de eventos, de cositas, pois, por exemplo, nos vamos a facer un concerto, pois tocamos o típico, digamos, non, estereotipo de concerto, pois un paso doble, un poquinho zarzuela, unha abertura, unha banda sonora, e finalmente acabas, pois, unha jota, unha moñeira, un bailable e un paso doble de salida, non? Entón, ele decía que ali o que se vende, o que está de moda, é eventos. É dicir, os eventos que produce o director artístico vai por as administracións competentes, vende un producto que poida ser, imaginémonos, ¿no? El concierto de rancheras. ¿Okay? En Estados Unidos leva moitísimo o tema do hispánico, ¿no? Entonces, rancheras. Outro é evento de zarzuelas. Entonces, él me decía, un momento que ese proyecto está vendido automáticamente, tú buscas os músicos profesionales para organizar eso, con lo cual non hai bandas realmente, non? Entonces a miña fíxeme pensar, non? Evidentemente porque os que temos que estar diante dunha agrupación como estades vos, moitas veces estás dando de voltas ao procesador de maneira que creedes algo ou algo novedoso para poder vender e diferenciar a vosa banda das restantes, non? Entón a cuestión é que vos planteo é como creedes. Porque a mí que este home fíxome pensar, e ao mellor nun momento dado, si se pode facer ese tipo de venta, non? De evento. Como credes que isto vai evolucionar? Porque que realmente, poñer un caso, imaginémonos, na federación son 100 bandas non federadas, eu teño conocimiento de que na península, ou na península, ai, mi madre, perdón, na provincia de Pontevedra, hai cerca de 190 bandas, 200, nun momento chegaron a ver un gran número de bandas, entonces cal é a diferencia en que te chamen a banda de tal sitio a de tal sitio ou a de tal sitio, entonces terás que ofrecer algo distinto, non? Entón a cuestión é como credes que isto vai evolucionar, é dicir, o día de mañán que vamos a ter, son unha Big Bang facendo música de Big Bang, eu sei que ti non faz eso porque tú adaptas moito tipo de música a formación de Big Bang, non? O sea, da igual que sea unha ranchera, tú rapidamente lle pos aí a rancho e pum, o vendes, non? Quero dicir, adaptado, non de vender. Entón, como credes? A onde credes que vai derivar isto? Ou que tipo de cousas? Vamos a ter que tomar exemplo de Estados Unidos, de... A ver, xa traballamos así realmente. Nos, mesmo, coa banda sinfónica xa se fai eso, xa se venden proxectos hasta tocar con grupos de rock ou cantantes portugueses. Bueno, gravamos a dous DVDs con xente de aquí conocida.
Eu personalmente se fixen das dúas maneiras, pois da que che dixo ese señor, ou de chega unha empresa que vai facer un espectáculo que me contratan a min para produtor musical e que teño que xuntar unha banda. A primeira vez que fixen iso foi con La Fura dels Baus. Tiven sorte de traballar con eles pois unhas 10 veces. E despois, pois dependendo do sitio onde vayas, por iso que creo que pode ser un mix. Ou tens que contratar todo, ou se no sitio que vais facer o espectáculo, como foi, por exemplo, en Guimarães, cando foi a capital europea da cultura, tiña unha banda, e unha banda que realmente tocaba, pois dábaselle diñeiro, para se teñen que chamaran uns cantos máis para acabar de pôr o grupo como debe ser, e traballabas directamente con eles. O sea, hai as dúas versións, pero unha cosa realmente pasaba. Ti cando chegabas a banda que iba a facer o espectáculo, pois, neste caso, con La Fura dels Baus, chegabas e dices, a partir da hora, no repertorio mandou. Ti dirixes, ti traballas a banda, pero vou te mandar todo o que vais facer. A veces había alguna cosa que se podría, pues, algo daqui da terra, ou non sei que se podía mezclar, pero realmente ti formatabas o espectáculo. Ti querías era unha banda que tocase, e pagabas para eso. Depois tens a parte que estaba dicindo da banda sinfónica, que realmente vende concertos de bandas sonoras, pues, concertos de non sei que, porque a xente interesa, te pagas os dereitos dunha película e facer a banda sonora completa. E iso vende. O sea, o objetivo disto todo é nós tamén ganar dinheiro, non? E termos traballo. E cantos máis concertos mellor, máis gañamos. Pois, hai que venderse. Básicamente é iso. E creo que sí, o dos eventos, o do formato de concerto de Paso Doble, Zarzuela, Peza pa Banda e unha jota, iso quedará sempre na parte das festas, pero nos concertos realmente, para ser máis interesante, temos que cambiar algo. José, tú que crees, compañero? O que antes decías da Big Bang, realmente tamén traballou así. Eso que ese señor que che falou, esa figura é un pouco o que te contacta a ti coa administración, ou te contrata a ti como figura de decir, bueno, pois eu quero este proxecto en base a isto, e ti despois tes un produto, non? Antes falabas ti, ou Hugo, non sei quen era dos dous, ou do rock e todas esas cousas. Creo que todos fixemos proxectos con grupos de rock, eu tamén colaborei con uns así con bastante sorna, e te faz os arranxos dos temas, e claro, despois, aí entra a figura do arranxista, que tamén decías ti antes, que é importante, que non se debe perder nin a parte de producción musical, nin a parte de arranxista, que leva en contacto directo co productor. Si queres manter ese tipo de eventos, non. De partes dun evento, diría eu, porque tú podes vender ahora un concerto de rock e, vale, banda sola, ou un concerto de rock acompañando, pois non sei, a cualquier grupo destes que teñen un pouco de tirón a nivel Galicia, a nivel España, no noso caso, ou ti en Portugal, ou incluso por fora. Fai moitos anos, en Holanda, pois, poñía sempre o mesmo exemplo. Ali está a Metropol Orquest, que Iván sabe que teño moitos amiguetes aí que viñeron aquí, e foi un pouco esta forma de coller o traballo, non? Eles traballan así realmente, van por proxectos e acompañan hoxe a Laura Pausini, mañan a alguén de heavy metal e pasado fan un concerto de bandas sonoras en directo, con un director especialista en Zimmer, por exemplo, con Zimmer, ou con cualquera deste que este pegando, non? Entonces sí, se venden así, teñen, o que pasa que teñen as figuras moi claras, o sea, aí é, vale, este proxecto é este proxecto e se vende así. Entonces sempre ten ese traballo e vai guiado por aí. E penso que funciona. Eu casi prefiro máis que coller facer a banda de bolo que decía Hugo, a orquesta de bolo, que tamén se fai e tamén o temos feito. Me parece que me gusta máis ter o grupo e que ese grupo se adapte ao que ti vendes. Que sería o formato este que che digo dalá, e o que teño é un pouco Iván. Pero bueno, sí que existen as dúas e creo que todos sufriamos isto de facer un bolo para un evento concreto. Está ben que cheguen aquí xente desa que como ese señor que inventabas ti antes, porque realmente ese tipo de producción en España creo que non existe como tal, aínda que ahora xa saliu unha especialidade nos conservatorios que é esa. Sí, producción musical. ¿Qué? Producción musical, hai que ver, eso sería producción de eventos. A outra producción musical vai máis guiada ao que é a parte de grabación e todo eso, sabes? Que hai as dúas. Eu entendo que o conxunto das dúas pues, pode ser perfecto, pero non son as dúas especialidades iguais. Bueno, chicos, entonces xa para deixarvos ir en paz, porque xa vos tuve máis tempo do que, como digo, cura, non? Para deixarvos ir en paz. Eu gustaríame que, bueno, tuverades vos un momentinho de reflexión, que mirarades atrás e que bueno,
que recordedes desde o momento que empezastes nesto, que fagades unha breve reflexión que poida animar a todos os músicos de banda a que se den conta de que eu, como músico de banda, son o primeiro en defender a música de banda, porque nas bandas profesionales non deixan de pedir material que eu, cando era pequeno, non entendía. Pero que, gracias a Dios, eu toquei moita zarzuela Nuestro Señor e moitas obras clásicas, adaptacións de orquesta a banda. Cando vas a unha banda profesional, como temos aquí en Galicia, que temos dúas bandas maravillosas, antes había, bueno, a de Lugo, desconozco, se sigue vixente, pero a de Orense sei que foi abaixo. Me entristece moitísimo. Pero das outras dúas, cada vez que tú ves unhas pruebas de ingreso, ves zarzuela, ves Soto del Parral e cousas desas. Entonces, gustaríame que fixerades unha reflexión pequena para... espérate que está aquí don José Luis Cielas preguntando se pode facer algunha pregunta. Vale, a ver, don José Luis, pode preguntar, se quere. Mientras tanto, eu vou vos aclarar a última pregunta que fagades, pois pues, é, unha pequena reflexión en donde animedes ou non, o que vos decidades, a eso, non os músicos de banda, pois un pouco a encarrilarse da mesma maneira que fixestedes vos, non? Bueno, fixemos todos, non? Eu, gracias a Dios, pois, eu teño que reconocer que a familia de José tamén me animou a min, porque se non é por súa nai, pois eu non estaría estudiando no estranxeiro. Foi a que me animou, foi a que me fixo conocer a don Walter Boykens, foi a que reconozco que ella tiene moito cariño. Que pasa, José, é verdad, tío. Independientemente de que tú andai berre conmigo, ten toda a razón do mundo, teño que moitas cousas que agradecer, tío. No, si sí que dixeras ben o nombre de Walter, Walter Boykens, mira que mo dixo, repetiu-me 20 veces, chaval. Así me... Onde chames Walter, como que Walter? Iso é o español este inglés que temos nós, non? Bueno, sí. Pois eso, que fagades unha pequena reflexión dedicada ou adicada aos músicos de banda que a día de hoxe, pois, o mellor non están no conservatorio, outros estarán, bueno, que queiran, pois eso, decidir o mundo da música da mesma maneira que vos planteastes vos. Que dice aquí don José Luis? Que recomendacións daríades para a boa xestión dunha escola de música? Ole. A ver, quen quere empezar? Hai que empezar José ahora. Aquí que empezar José, vale. Don José Luis, señor Tielas, para min creo que impulsar as escolas de música, aparte de ser fundamental, sí que creo que hai que levar a proactividade pois, sin perder de vista o que son as inquedanzas de outros nenos e fomentar eso que ese amor pola música e despois xa, según vai sendo os niveles, pois esta disciplina, pero sempre, sempre en prol dos estudantes. Pois eu diría que realmente o que máis teñen que estar os alumnos contentos e felices é que unha escola de música que se poda permitir facer así en algúns proxectos máis interesantes pois emocionar, pois para que eles queiran estudiar máis, pois é o principal, eu creo tamén que sacando a parte de que se ten que ser unha cousa seria, que sea divertido e que quen este diante dunha escola que escoite tanto os alumnos como os profesores. O sea, que sí. Sea unha boa xestión, que sexa unha democracia real e que se poda traballar todos xuntos, porque a veces cousas fáciles que un profesor de trompeta me podría dicir, pois se eu non o quero escoitar, pois nunca vou aprender. O sea que son cousas así que pasan e que o mellor escoitar os alumnos tamén. Porque os alumnos que chegan un día e din que non lle gusta, pois vas a provocar que marchen dali. Por iso que tamén interesa que se fale con eles. Sí, eu penso igual que Hugo e, sobre todo, interrelacionar entre persoas e abrirlle ese tipo de visións para que eles podan facer o que lles gusta, realmente. E moito contacto co alumnado. Eso sí que me parece importante. Que os caches, Hugo, é moi importante. Ben, non sei se queredes facer algunha máis. Que opinades da loita entre as escolas e o grado elemental nos conservatorios? Madre mía. Ahora, pues, dalle. Pois a ver, aquí non nos pasa eso, que sea a realidade. Creo que si España imitase un pouco en Portugal en esto da... Pois, do ensino da música, este problema non existiría.
porque creo que o aprender música na proximidade da túa casa é o mellor sitio de todos. E se temos tantos músicos e tantos profesores, pois se realmente están pois, en Caldas, como empezou comigo, se fosen oficiales, chegabas ao conservatorio, facías a prova de por grado medio ou incluso por superior, entrabas e acabou. O sea, non hai... Creo que o nome conservatorio, tanto en España como aquí en Portugal, dábanlle moita importancia á escola e que casi deixaban de lado que era unha escola municipal de música. Con estas novas medidas, pois, bueno, cambiou isto e mellorou moito ese trato, porque agora aparecen músicos de todos os lados. Creo que o mellor sería realmente era que as escolas de música pois, de todas as aldeas ou das vilas tivesen realmente dinheiro para facer un ensino como debe ser. Sí, eu opino igual, ese equilibrio además que son complementarios, pero si se equiparan ao que sería o grado elemental dos conservatorios, as escolas de música deberían acercarse tamén ao que son os conservatorios e os conservatorios e as escolas de música, interrelacionarse entre elas e entonces ter ese contacto. Así se evitarían os problemas. Eu penso que además son complementarios un ao outro. Despois vemos se pois, un alumno se prepara unha escola de música escola de música despois fai un acceso a grado profesional ou a superior, como decías ti antes, ben, que pasa? Para o tema de reglar cousas, pois sí que hai que ter ese tipo de accesos. Eu penso que ten que ser complementaria unha da outra. De feito, acaba de poñer agora José Luis, como? Tú mira, damos unha volta ao rizo. Como se fai? Porque eso que dices tú, interconexión entre escola de música e conservatorio elemental, estaría ben, pero como se pode conseguir eso? Eu penso que, vamos a ver, esto de decir como, claro, entendo a dificultade do mesmo, tanto por un lado, se nos poñemos no conservatorio, como se nos poñemos na escola de música, o sea, penso que o achegamento das dúas institucións, por así decirlo, en prol da música, pese a dificultade que sí que reconozco, existe e hai, non? En moitos casos, pois, é un pouco tamén, na miña opinión, por o tema da rixidez de que un conservatorio son estudios reglados, sin que sea o elemental, e unha escola de música non. Aí é onde está, para min, o principal a principal diferencia e tamén donde nos separa un pouco e abre esas, entre comillas, batallas que eu, pois non sei, creo que non son tantas batallas e para min a función que teñen as escolas de música sí que é moi importante, o sea, é non perder eso nunca de vista, o sea, desde a miña opinión. Despois, se deben ou non votar a ser iguais que un grado elemental, eso para min é ter máis un problema de terminoloxía e un problema máis de legislación, que creo que temos que loitar máis en plan de o que decía antes, de esa interrelación e unha conexión e, sobre todo, complementarse. Por que non? O que decía antes tamén Hugo, por facer actividades. Se eu estou nun conservatorio e quero fomentar as actividades, por que non podo complementarme con a Escola de Música de Arcade, por exemplo, ou de Verín, ou de donde sea? Eso é o que falla para min. Por eso, hai ese tipo de actividades que podan existir, que por lo menos, para mí, aparte, no más hay. Hugo, ¿tú qué? Pues, en esto ahora, a ver, llevo 16 años en Portugal, xa no vivo realmente la realidad de lo que pasa ahí, por eso que no tengo así gran opinión sobre esto. Pero bueno, sí que recalco que, imagina, aquí cuando empezaron a hacer esto de las escuelas oficiales, al principio te dependes durante 5 años de un conservatorio, o sea, que están interligados, completamente obligatorio. Ainda así, toda a documentación que se vai facendo acaba no conservatorio, o sea, que hai sempre unha entidade que te regula. E depois ti dentro de casa podes facer o que queres, pero tens que respeitar unhas normas. Para poder ser oficial tens que respeitálos. É o que decía antes de interrelacionar unha coa outra. É o que falla para min. Que aquí non hai iso que vostedes tedes un convenio estipulado, me imagino, que estará todo... Sí, no caso do conservatorio de Vicela ahora se ten autonomía pedagógica. Pero hasta claro, fai pouco tempo dependía do conservatorio de Braga. Claro, entendo. Eso é que decíamos que, o sea, antes eu falaba de interrelacionar, eso é o que está explicando ben Hugo. Mellor o que falla aquí é que non existe eso. Es ese camiño de unión, vinculación, non me sale a palabra, vinculación entre o que sea a escola de música e un conservatorio que non se entenda mal, de referencia, pero non porque sea de referencia, sino porque está vinculado a isto. Como se facía antigamente, mellor con filiais, non sei, que xa non me acuerdo. Sí, eu acordo-me de eso, en Caldas empecé así. Bueno, pois pues, unha cousa parecida a esas filiais de antes, por así decirlo. Estamos falando de hai moitos anos,
Sí, cando empecé en Caldas era así, íbamos a hacer os exámenes a Santiago. Pois pues, estudiábamos en Caldas e ao final do ano íbamos a Santiago a facer os exámenes. Eso podía ser unha solución a mellor. A facer por libre, eso. É que, por poner un comentario así... O tema é que, se si eres filial, non era por libre. É un pouco que está dicindo Hugo, estabas dentro do sistema e eras de parte de, o sea, do centro. Que pasa? Que ti no teu centro non te examinabas, ibas, en ese caso de Caldas a Santiago vale. Mellor, e no outro vale, puxo. Fora, entendes? Entendi, no acordo moito. Solo por facer un comentario, non? Por unir a isto, porque a min, para min experiencia laboral, vou falar así de... eu traballei nun conservatorio, no cal era conservatorio municipal de grado profesional. E despois tiña a Escola Municipal de Música. Os profesores éramos os mesmos, a única diferencia que un tiña clase de unha hora e o outro 45 minutos. Os libros eran os mesmos, as clases eran as mesmas, e o profesor decía exactamente o mesmo durante o día 20 veces. 20 horas, 20 veces. Entón, uff, eso, non sei, o millón xa estaba interrelacionado, que pasa que legalmente non é, non? Dice don José Luis, de quen credes que é responsabilidade de cambiar o sistema? E que propondríades para cambiálo? Pois isto para cambiar o sistema é fácil, hai que protestar, o sea, protestar non é protestar, é sentarse, reunir, ir, chegar a, pues, a quen manda, explicar que realmente interesa. A muller andamos para atrás en Galicia desde cando se acabaron coas filiais, pois explicar que ese método mellor funciona, porque acaba por alimentar os conservatorios despois, o sea, se ti queres alumnos, se xa os relacionas desde que nacen, non? Desde que empezan a estudiar, será o mellor para ir parar o conservatorio. Falta un pouco eso. Falta, en España, eu creo que faltan dúas cosas. Faltan equiparar non, chamarlle como realmente é, licenciatura ao curso superior de música e deixarse de ternos de lado. O sea, que estamos, en España está un pouco de lado que... É conservatorio. Conservatorio, pois, parece outra cousa. Pois non, pois é unha licenciatura. Aún peor, porque son moitos máis anos que calquera outra. Pero debía ser, debía cambiar, dalle a importancia que realmente ten o, pois, os conservatorios e dalle a importancia que terían as escolas municipais de música para alimentar todo o sistema que hai despois detrás disto. Pois, nada, pois, para ir a Xunta e protestar e a ver, pois, que estas cousas podense cambiar. E se non se dá a opinión é que non se cambia nunca. José, tú que crees? Ese tema da opinión, creo que o sistema aquí non sei como é o camiño agora. Protestando, como dice Hugo, dando opinións, as opinións son moi importantes e sobre todo pues, facendo foros de debate e aportando o mellor ese tipo de solucións xa, decir, bueno, pois pues, eu teño isto, me parece que funciona. De unha forma de equilibrar as peticións, non? Porque sí, aquí en España, como decía Hugo, está moi separado que a Escola de Música e o Conservatorio, pero claro, porque son escolas de música que non están plantexadas en moitos casos, non é que non estén plantexadas, sino que están plantexadas moi distantes ao que estamos falando nós. As que coñecemos nós, non, pero me imagino que dentro dos organigramas pois non haberá tantas que están relacionadas nin interrelacionadas con esa formación. Eu penso que hai que loitar por eso, equiparar todo eso e desde aí, pois sí, elevalo a donde pois, completa aí. Pero claro, unha idea un pouco homoxénea do sistema, bebendo en fontes como en Portugal, en Holanda tamén hai este mesmo sistema, en Bélgica tamén, o sea, me sona que é unha cuestión por aí adiante que está funcionando, pero claro, ali son, por suposto, bachelor degree, que son licenciados de aquí, cando acaban o superior, e está equiparado, pois, ao que ten que estar. Aquí empeza ahora, que se están, creo que están relacionando xa os superiores con sistema universitario, pero empeza e non é o mesmo. Sei que José Luis anda con máis preguntas porque me está dicindo por detrás. Vale. A realidade é que as bandas están rexidas por cultura e non por educación, igual que as escolas. Temos un rexistro. Ah, eso sí, é certo. A verdade é que, bueno, pero desgraciadamente... A ver, que esperar que escriba porque... Bueno, un pouco, eu vos quero decir que, bueno, ao principio, cando entrei na federación, eu tuve unha reunión co concelleiro de educación para comentar a situación das bandas, non? Que realmente eu
Eu digo abertamente, considero que as bandas somos unha gran fonte de iniciación. En moitas ocasións, o primeiro paso indiscutible para que un músico chegue ao conservatorio, sobre todo en canto a ventos, me refiero, non? Nese momento eu falei co señor concelleiro, el me decía que nos dependíamos de cultura. Pero claro, é que se nos ponemos a pensar que os conservatorios dependen de educación, e nos mandamos a nosa xente de educación, aí había algo, que había un vacío de algún tipo, non? El me daba razón, pero tampouco podía, sabes, decir moito máis. Mira, o pon José Luis aquí. A realidade é que as bandas están rexidas por cultura e non por educación, igual que as escolas, non? Temos un rexistro, pero desgraciadamente estamos olvidados. É que antes Hugo fixe unha aclaración importante. As escolas que si queremos, o mellor, non sei se a solución tampouco, teríamos que ver o seu punto de vista legal. Sí que sei que as bandas están en cultura e os conservatorios en educación, eso está claro, sabémonos aquí. As escolas que son, aparte, por exemplo, decía, non sei, aquí equivaldría a mellor unha escola de música municipal, non? Eso iría a educación, me parece, que podías registrarlo así. E esa sí que sería compatible co outro sistema, pero tampouco teño claro, porque sabedes que precisamente a característica das escolas de música que non son regradas, aínda que sí que teñen unhas normas e que teñen unha serie de historias, non é a mesma a rigidez en ese sentido, que se o mellor estuvera un pouco máis equiparado, pois nos facilitaría isto o mellor. Se realmente a pregunta esta de cultura e educación é sempre difícil porque unha banda é cultura, non? Nos aquí, o sea, en Amarante, temos isto, temos unha escola que está, que é oficial polo Ministerio da Cultura, o sea, que son eles que pagan, e que hai algunha relación con un conservatorio de aquí ao lado, pero pouco máis que iso hai tamén. Isto está así dividido, o sea, hai financiación para isto, pero non existe directamente o que lle chaman aquí unha escola de ensino non formal. Básicamente. Iso é financiado, pero o resto non. Claro, non regrado sería aquí. É o que entendo eu. Sí, sí. Correcto. Bueno, pois antes de que José Luis escriba nada máis, porque ainda vai escribir máis, vale, no, xa non escribe máis. Simplemente o que vos decía antes, gustaríame, porfa, breve, máis que nada por vos, porque tú eres un pai de familia, tú non sei, fai anos que te perdín o artista. Ainda no. Ti, máis a mí non nos quere nadie, Entonces, pois nada, gustaríame que tuverades unha breve reflexión en donde animades os rapaces ou non, volvo a repetir, das escolas de música, das bandas populares, aquí donde seguimos algúns traballando, morreremos traballando nestes colectivos, que son o primeiro paso sempre considerado desde o meu punto de vista, pois eso, que teñades eso, pois unha breve reflexión para eles, por favor. Pues, a ver, eu creo que isto é fácil de decir, a ver se non me lío aquí moito. Empezamos nas bandas e acabaremos nas bandas, digo, espero que iso pase, polo menos. Que me deu a música? A música deu-me todo, deu-me desde ir a China, de visitar medio mundo, hasta o meu salario no final do mes. Curiosamente, traballo entre as bandas. O sea, estou director nunha banda, sou músico da banda sinfónica portuguesa e o propietario do conservatorio onde traballo é unha banda. O sea, que os tres sitios que me pagan son bandas. Que pasa? Que son esta xente xoven e nós tamén que vamos cambiar este paradigma e cada vez facer máis traballo coas bandas. Pero creo que é un camiño bonito para facer e que dá traballo. E a veces hai que comer moitos bocadillos de atún porque non hai outra cosa. Pero cando se chega e se estabiliza as cosas, pois pues empezan a aparecer as cousas, é realmente unha vida bonita, non moi constante, pero bonita. Ok. Mestre, usted que quere dicir? Pois, sí, mira, eu tamén empecé nunha banda de música, tomo a referencia da banda de música, e hoxe en día traballo con 3-4 bandas de música, teño unha Big Bang, e toco noutra banda de música, toco con Iván cando quede con máis xente, a verdade que as bandas de música sí que son unha constante. E creo que deberían estar aí,
E, sobre todo, me gustaría facer hincapié especial na labor social que teñen as bandas de música en todos os aspectos. Aparte da formativa que te dicimos sempre e todos reconocemos que está aí cara, aparte de eso, hai unha labor social moi importante. Estamos facendo coas bandas de música un traballo, pois, aparte da parte musical, ese outro traballo, esa sociabilización, ese, a parte de cultura que non é só cultura de tocar. E estamos fomentando, como non, as relacións sociais e evitando que moitos músicos que están aí pues, estén facendo outras actividades menos lícitas. Entón, para min son todo virtudes. Neste caso, as bandas de música teñen as todas, non? Me decía Hugo que estaba empezando, creo que os tres empezamos con bandas de música e espero tamén acabar pois seguindo exemplo de maiores que conocemos todos e vinculado ás bandas. E eso o que digo eu. Todo isto, por suposto, é moi compatible con tocar noutros lados, moi compatible con facer estudios de conservatorio e, por que non, esta charla pues, estarán dando tres ou catro que estén aquí dentro de uns anos e nos estaremos coitando e dicendo, mira que ben, conseguimos algo con aquelas historias que decíamos, que esta xente pues, remate uns estudios e se sinta sobre todo realizado no que lle gusta con manos. E eu só podo dar gracias porque podo facer o que me gusta. Pois pues como ben decía aquel outro, o que traballa no que lle gusta, nunca na súa vida vai ter que traballar. Maestro José Pérez Arias, muchísimas gracias. Mira, espera, que tía las puso aquí. Vamos a ver, ¿qué pone ahí? Pues pasa la raya de la frontera para arriba, hay que dar con Portugal. Desde Portugal a Ribadeo, vale. Sería ideal. Sí, no, si el sistema fuera así, pues no, yo. No sé. También tielas, o sea, si no, no puede ser. Este un artista es un máximo. Bueno, muchísimas gracias. Amigos, moitísimas gracias, maestros, e nada, simplemente agradecervos desde a Federación de Bandas que estuverades aquí casi hora e media e que o día de mañán, cando veixamos isto, nos riamos moitísimo e ao mesmo tempo que, sí, porque, bueno, ao fin e ao cabo somos amigos e todos nos conocemos e agora intentamos ser profesionales, pero ao fin e ao cabo nos vamos a reír. Claro. Pero que por lo menos eso, que acabas de decir, que hay esa gente que tengan la misma suerte que tuvimos nos, de que alguien en un seu momento pues, os guíe por el mismo camino que tuvimos nos. Nada más. Muchísimas gracias a todos. Buenas noches. Buenas noches. Chao, chicos. Chao, chicos.